Moi boas a todos. Hoxe quero falar dun tema que pode ser de moito interese para algunha xente, non para todos. É dicir, hai gaiteiros que do que vou falar hoxe pois, o teñen máis que superado e non teñen ningún problema, pero hai moitos gaiteiros que si temos un problemón. E un problemón que deberíamos, canto menos, observalo. Cando collemos un punteiro electrónico, teño observado que facemos moito isto. Estou vibrando. E digo eu, pa que vibro se o punteiro non vibra? Vale, pois vibramos por unha simple razón. E é porque non controlamos o vibrato. O vibrato nos ten controlados a nós. É dicir, se unha ferramenta non ten vibrato e este punteiro non o ten, e facemos vibrato, é que non controlamos o vibrato. É dicir, o normal nunha ferramenta que non fai vibrato é que nos controlemos. É moi importante, porque se non o controlamos, quere decir que o vibrato nos ten controlados a nós. Entón debemos pensar en eso. Moita xente me dice, mételle vibrato ao punteiro. Pa que? Pa facer vibratos descontrolados? Non, eu penso que é moi interesante, mesmo no punteiro electrónico, aprender a non facer vibratos. Para que? Para que cando collemos a gaita, intentar facer o mismo, é dicir, non facer vibratos. É dicir, non é mellor gaiteiro aquel que está... Eu son de menear moito a man e de facer vibrato, pero é que non é mellor gaiteiro aquel que está facendo vibratos. Parece que como vamos moito al máis e facemos vibratos somos os gaiteirazos. Non, non. Cando collemos un punteiro, por exemplo, electrónico, e facemos vibrato, está falando de un descontrol que temos. Non somos capaces de controlar o vibrato. O vibrato se nos escapa. O vibrato non se trata de que se escape. O vibrato se trata de metelo donde temos que metelo. E depende como teñamos que metelo. Non pode estar temblando a man tipo Parkinson. Vamos a facer mellor o vibrato. Moitas veces estamos facendo un escándalo cas notas. Estamos manchando muitísimo. Entón, deberamos ter un pouquiño de control co vibrato. Eu non teño ningún problema en tocar con punteiro cualquier peza. E agora coller a gaita e meterlle o vibrato donde considero que teño que meterlle o vibrato. Podese escapar algún vibrato, pero cando se nos escapa o vibrato de forma descontrolada e donde nos dá, donde non o controlamos, é simplemente iso, non controlamos o vibrato. E se non controlamos o vibrato, temos un problema. E, como mínimo, deberamos observalo. É dicir, tende moito cuidado cos vibratos. Non por facer máis vibrato, somos mellores gaiteiros. Parémonos nas notas, parémonos no que estamos a tocar, parémonos no tempo, mas non tanto no vibrato. E logo na gaita, falamos os vibratos, utilicemos pezas lentas para saber onde queremos meter o vibrato e que queremos ofrecer, se queremos ofrecer un vibrato moi vivo, un vibrato máis pausado, con un tempo máis prolongado entre cada batemento. É dicir, controlemos o vibrato e non deixemos que o vibrato nos controla a nós. Vale? É unha suxerencia que é moi interesante que aqueles que notedes que vos pasa eso, que tratedes de controlalo. Por que? Vos lo digo por mal? Non, eu vos lo digo por ben. É dicir, controlemos o que facemos cando estamos tocando, porque senón é un tocar sin control. E tocar sin control de moito non vale. Entón, meu consello, non pedir tantos vibratos e controlar máis donde e como metemos os vibratos. Pode ser moi importante para moitos gaiteiros. Simplemente facerme caso e pararvos a observar un pouquiño donde e como metemos os vibratos e donde e como podemos meter o vibrato. É dicir,
Se collemos un teclado electrónico, un órgano, non estamos dándolle co dedo para que vibre. Ten un botón donde hace vibrar, non estamos para que vibre. Ok? Na gaita pasa o mesmo. Na gaita temos que perder as malas costumbres de vibrar porque sí, porque mira como vibro. Non, non se trata diso. Trátase de controlar o vibrato. Ok? Sin máis, vibrato ou no vibrato. Venga, un saludo a todos.